benvidos a todos e a todas a Cinefilia. Neste último programa do ano, queremos lembrar que en 2023 empezamos un novo espazo dedicado á educación audiovisual, chamado Enfoca. Así que volvemos a ver esta primeira reportaxe que fixemos sobre a distribución cinematográfica. No ámbito da industria cinematográfica, o distribuidor cumpre co papel fundamental de facer posible a explotación e a rentabilidade das películas. En Galicia, un referente da distribución cinematográfica é sen dúbida Baños Films, unha empresa familiar fundada por Emilio Baños no 1953. Con Cinefilia achegámonos ata o almacén de Baños Films en Vigo para falar cun dos seus netos, Emilio Baños, que hoxe en día xestiona a empresa xunto co seu irmán Pablo. Con el intentamos comprender mellor a importancia do traballo do distribuidor na industria do cinema. O meu avó no ano 53 comezou co tema da distribución. Antes traballaba noutros oficios dentro do mundo do cinema, pero foi nese ano cando empezou a distribución. Dende aquelas operamos de forma ininterrumpida, centrándonos no tema da distribución, aunque nos últimos anos tamén estamos xestionando salas de cinema. O distribuidor é un pouco a ponte entre a produción, a película feita, e a exhibición, a sala de cinema. Nos controlamos onde están as salas, quen as xestiona, é unha labor comercial. Tes un catálogo de películas, nos, por exemplo, levamos distintas distribuidoras nacionais, non? Entonces, tes aí unha serie de películas e ti eres o encargado de comerciar, enviar esas películas aos cines. Hai películas que se poden vender de forma moi sinxela, películas que saben avaladas pola súa trayectoria ou espéranse que vaise facer moitos cartos con elas, o típico blockbuster e tal, pero hai outras películas que son un pouco máis complicadas, entonces hai que facer esa labor comercial para intentar que esas películas cheguen aos cinemas. Normalmente aquí en España, para poder distribuir unha película, para poder exhibir, perdón, ten que haber unha distribuidora detrás. Ti como produtora non podes distribuir directamente o teu produto. O que sí podes facer é darte de alta no ICA como distribuidora. Entonces, as distribuidoras ten un catálogo. O que facemos é levar ese catálogo ás salas. O sea, non é tan... Eu non o vexo nada complicado, a verdade. Porque xa tes por tradición ou por historia todos os contactos que necesitas, sabes tamén cales son as diferencias, que tipo de locais temos, pois non é o mesmo estar traballando cun local de 8 pantallas que pertence ao mellor a unha cadena nacional, estilo Yelmo ou Cinesa, que estar traballando o mellor co home que ten o cinema de Lalín ou de... En fin, ten unha soa pantalla, o mellor, por exemplo, na Estrada, o Leiro. Entón, ti sabes as particularidades, as peculiaridades, que tipo de programación ten máis zona, o que pode funcionar mellor. Entón, ti faz esa labor de encontro. Milo Baños quixo remarcar tamén os cambios que supuxo a chegada do digital tanto na produción como na distribución. O cambio dende o analóxico ao digital foi a finales do 2000, 2009, 2010. Nese momento o cambio foi traumático. Foi traumático porque coincide no tempo coa crisis xeral que hubo en España, a crisis a nivel mundial. Entonces, que tiveras que facer unha inversión tan poderosa como foi cambiar os vellos proxectores analóxicos ao digital, nese mesmo momento foi moi complicado.
Houbo empresas moi fortes a nivel nacional que decidiron cambiar todo os seus proxectores, entonces o resto dos cinemas tivo que facer o mesmo, porque senón non podías acceder a material. A grande diferencia, unha vez que tes un proxector digital, en teoría, podes acceder de forma moito máis sinxela a calquera título, porque antes os títulos en 35 mm eran moi caros, o sea, cada copia valía moitos cartos, entonces as distribuidoras non facían unha copia para unha plaza onde non iba a ter rentabilidade. Agora non, agora, pois, eso, un DCP é unha especie de disco duro externo, incluso a veces non fai falla nin DCP, a imaxe pode ir ou ben por satélite ou pode ir por cable. Entonces, en teoría, é moito máis sinxelo que chegue calquer tipo de película a calquera cinema, xa non hai un coste engadido aí detrás. Os cambios profundos das dinámicas de distribución dos filmes pódense apreciar visualmente no almacén de Baños Films, onde Milo explicounos aínda máis en concreto como se configuraba a distribución na época do celuloide e como se desenvolve o día de hoxe na era do digital. Este era o antigo formato, o formato en 35 mm, o que chamábamos celuloide, aínda que xa non era celuloide, era poliéster, que tiña unha ventaxa que non é inflamable, o outro era moi inflamable, é moi difícil de romper. Aquí vemos, por exemplo, que cantos máis rollos teña, máis longa é a película. Por exemplo, esta de 6 rollos ha de ser unha película de en torno a 110 minutos, pero o mellor máis arriba podemos ver unha película, aquí de 5, esta o mellor é unha película de 90 e tantos minutos, en fin. A máis, todo isto era un problema de logística, porque cada un destos pode pesar 20 e tantos kilos. Agora o formato cambiou totalmente. Agora o que temos é o DCP, que hai que ver o contraste do tamaño. O DCP ven a ser unha especie de disco duro externo. Esta é a gran diferencia. Vemos, isto é unha película en 35, isto é unha película agora mesmo en formato DCP. Os costes son moito menores, é un coste do disco duro, máis o coste da grabación neste formato e tal, poderíamos estar falando de 200, 300 euros. Normalmente soen vir encriptados. Entón, isto temos que xerar unhas claves para que se poda proxectar, máis que nada é por protección, porque ser un archivo digital sería moito máis fácil poder piratealo e tal, aínda que agora a piratería xa non ven por aquí. Dende que se fixo a migración ao formato digital, o primeiro, pois encontrábamos que aínda había algún cine que botaba en 35, pero agora xa non. De feito, isto é propiedade das diferentes distribuidoras e me imagino que en algún momento terá que volver a outros almacéns ou acabará nunha filmoteca. Logo, non sei se ao mellor podes facer aquí unha... Estas son copias moito máis antigas. De feito, veise o tipo da lata, lata metálica, algunhas está incluso oxidada. Esas son películas moi bellas, aí pode haber algunha película dos 60, dos 70, dos 80, estas son nosas, son en propiedade. Tamén temos outro formato, outra posibilidade, é o tema do Blu-ray ou DVD, pero claro, aquí perdese moita calidade de imaxe, non é o mesmo a imaxe nun formato DCP que nun Blu-ray. Aínda que se tes unha sala pequena e con unha boa instalación técnica, podes facer un pase moi decente nun formato de Blu-ray. Pero, evidentemente, non é o mesmo nunca que un DCP. La cartelería nos intentamos enviar enrollado para que non haxa dobleces. Estes son algúns dos títulos que están agora mesmo en pantalla ou que se van a estrenar en breves. Estamos aí, eso,
Os Nombres de Dios, O Home do Can, Chinas, en fin, Sound of Freedom, Monstro. A de Salta, outra peli galega. Emilio Baños quiso evidenciar los cambios positivos que marcaron a industria cinematográfica en los últimos 40 años en Galicia y a distribución das películas galegas en salas de cine. Tradicionalmente, dende fai máis ou menos uns 20 anos cara a cá, vemos que hai maior produción e ten maiores resultados. A experiencia piloto, entre comillas, foi a finales dos 80, creo que no hai no 89, cando veu o de Continental, Ursa e Sempre Sonsa, aquí no Cine Fraga, en Vigo. Pero daquelas, logo, pouco a pouco, empezáronse a facer algunha película, algunha produción, cada vez ten mellores resultados. De feito, hemos pasado de unha situación no que non había produción galega, e menos en galego. O mellor había unha película galega, pero non era en galego. E logo, a primeiros deste século, no ano 2000, 2000 e pouco, empezaron a traer películas dobladas ao galego, pero pouco a pouco empeza a haber un certo orgullo polo feito aquí. Non sei dicir cal sería o punto de inflexión, pero sí que hai un cambio moi importante. Eu diría que dende 2015, 2017, cara aquí, o sea, fai moi pouco tempo, pero agora temos moitas máis producións e tamén moitas máis facilidades. Antes a xente, soa moi malo que vou dicir, non quería botar as películas en galego. Pois porque tiñan peor resultado, porque viñamos dun pasado donde pois culturalmente dedicábamos a cortar co tema que tivera que ver con oso, eu non sei ben. Pero sí que agora ha cambiado e incluso eso podo falar xa de certo orgullo. Hai películas que están tendo moi bo resultado, evidentemente é un camiño complexo, hai que recorrer, hai que traballar moito, hai que seguir facendo e sobre todo profesionalizándose, que é o que estamos a facer agora, creo. Eu vexo pois, a parte creadora das películas, que cada vez é moito máis profesional, temos profesionais de abondo e incluso como para exportar. Agora mesmo hai moita xente aquí en Galicia que está traballando fora, pero xa non tanto por necesidade, senón porque ten oportunidades laborais, porque son moi bons profesionais. Entonces eso influye, lóxicamente, na calidade do produto. Estamos a ver mellores películas e, lóxicamente, hai máis ganas de botalas. Actualmente, Baños Films non só dedícase á distribución cinematográfica, tamén á exhibición. Dende o ano 2016 empezamos con un proxecto novo que tratábase de abrir de novo en salas de cinema en poboacións pequenas, poboacións onde tradicionalmente houbo cinema, pero agora xa non o hai. De feito, pois, xa non quero falar moito máis atrás, nos anos 60, 70 e 80, o mapa de Galiza estaba enchido de poboacións que tiñan cinema. Hoxe, quitando as principais cidades e algunhas poboacións, pois non sei, que ten unha certa entidade, o resto non ten. Entón, o proxecto consistiu en isto, vendo que prácticamente todos os concellos hoxe ten salas, Casa da Cultura, un auditorio, algo que podería ser aproveitar para facer esas proxeccións. E a nosa idea era levar cine comercial. Que quero dicir con cine comercial? O sea, non solamente poder facer as proxeccións de películas pois máis minoritarias, tal, senón tamén levar o mesmo que poden estar vendo agora mesmo nas cidades, porque penso que os gustos, máis hoxe por hoxe, son os mesmos, o sea, o público é máis ou menos homoxéneo. Agora estamos xestionando 4 localidades que son Verín, As Pontes, A Rúa e o Barco, 3 delas na provincia de Ourense. Emilio Baños deixounos unhas últimas consideracións sobre o sector, sobre a mirada da produción cinematográfica enfocada á distribución e sobre as salas de cine nesta época post-Covid. A mirada da produtora ten que estar focalizada no global do que vai facer.
non solamente podemos pensar en imos facer a nosa película, sino que temos que pensar que imos levar a nosa película ao público. Podes dicir, eso é tarefa da distribuidora. Sí, tamén é tarefa da distribuidora, por suposto, estamos colaborando entre ambas partes. Pero é moi importante que se complete o círculo. Non podo adicar toda a axuda pública, por exemplo, que recibo a facer a película e non deixar unha parte deste orzamento para posteriormente poder comercializarla. Ben sexa, pois, campañas de publicidade, contratar a xente para que mova, preestrea, teaser, etc. Se queremos que a nosa película chegue, que pensemos de unha forma global, pensemos que hai que adicar unha parte do orzamento a comercializar a película, porque o que queremos, en último término, é que a película chegue ás pantallas, penso eu. Eu creo que o que temos que facer é facer un pouco de patria, o sea, no sentido de que hai que seguir apostando polo noso. Agora mesmo creo que eso, non solamente temos unha serie de axudas públicas, tamén temos unha serie de profesionais moi bons e moi recoñecidos, e hai que pensar tamén, estou falando agora mesmo, centrándome no tema do cine, non estou pensando na televisión, a outra parte do audiovisual, a nosa película ten que chegar aos cines. Tamén temos que preocuparnos un pouco polo estado actual das salas de cinema. E actualmente a situación non é moi boa. Non vou dicir que é dramática, porque o mellor soa moi mal, pero a situación non é boa, porque dende o COVID, gran parte da afluencia de espectadores perdeuse. Entón, creo que tamén hai que concienciar un pouco a xente daquelas, quizáis, porque cando veu o tema da pandemia, pensamos que as salas eran lugares non seguros. De feito, publicitouse moito, non poderías ir ao cine, incluso con situacións paradóxicas. Cando abriron de novo as salas, por exemplo, hai aquí unha sala en Vigo de 600 butacas, que o aforo máximo que podía ter eran 45. O sea, transmitiuse a sensación de que o cine, a sala de cine, era un lugar peligroso. Pois o mellor temos agora mesmo que facer unha labor educativa de novo, pois a nivel institucional, dicindo que as salas de cine non son perigosas, o sea, podemos volver ao cine tranquilamente e podese seguir disfrutando. Ademais, penso que o cine, no último término, é unha actividade social. Podemos disfrutar da película na casa? Sí, podemos disfrutar da película na casa, pero, ao final, igual que con outras cosas que facemos, tamén podemos disfrutar dunha cea na casa ou dunha botella de viño na casa, pero facemos fora, porque é un acto social. O cinema pasa o mesmo. Y agora queremos recomendar algún agasallo cinéfilo para sorprender nestas datas. De Blancanieves a Kurosawa, a aventura de ver cinema cos fillos, é un libro escrito polo crítico cinematográfico del país, Javier Ocaña. É un libro que xa leva tempo nas librerías, pero volve a ser moi recomendable como agasallo nestas datas. A través de capítulos que transitan entre distintos xéneros cinematográficos, Javier Ocaña acompaña aos seus fillos e aos lectores tamén nunha viaxe que nos leva desde Blancanieves ata Kurosawa, desde a infancia á madurez. Un libro no que cultura alta e baixa mestúranse deixando espazio á curiosidade e á intuición. Un libro que nos transmite a emoción de volver a ver uns clásicos, como se estivémolos vendo por primeira vez. ¡Ay, no! ¡Caracoles! Rick Dalton rehearsal tape starting in O último libro escrito por Quentin Tarantino é a vez crítica cinematográfica, reportaxe e autobiografía. En Meditacións de Cinema, Tarantino analiza, desde o seu peculiar punto de vista, as películas que foron clave pola súa formación durante a infancia e a adolescencia, en especial as películas da nova Hollywood.
Una obra entretida, amena e por momentos iluminante. Un libro cinéfilo imprescindible. You heard Marsalis threw Tony Rocky Hard at a four-story window for giving me a foot massage? Well, that is one way to say it. You're like a fucking baboon! En una película para cada ano da tua vida, o crítico cinematográfico y director de Senza Fine, Alejandro G. Calvo, convértese en una guía particular para recomendarnos as películas que podemos ver segundo o momento da vida que estamos a atravesar. O texto combina erudición e relato persoal, e Calvo demostra que sempre hai una historia na pantalla disposta a ofrecernos una lección vital. Una das películas do 2023 foi sen dúbida Oppenheimer de Christopher Nolan. E o filme inspíranse direttamente no monumental libro Prometeo americano, premio Pulitzer 2006. O texto é a biografia definitiva de Oppenheimer, o pai da bomba atómica e una das figuras máis emblemática do século XX. Los días encantados de agosto é un ensayo biográfico sobre José Gil, que rescata do esquecemento un dos pioneiros do audiovisual galego. Manolo González, historiador e impulsor incansable do audiovisual, é autor desta imprescindible publicación, que é o resultado de máis de 30 anos de traballo de investigación. Nos días encantados de agosto, publicado pola editorial Galaxia, é unha obra maravillosa e apaixoante, que se pode ler como unha novela e que non debería faltar na librería do cinéfilo. O Benxi de Galicia é a insólita e descoñecida historia do polifacético crego ourensán Antonio Rei Soto, que no 1922 emprendeu un proxecto moi singular no ámbito audiovisual. Publicado pola editorial Alvarellos, este novo libro de Manolo González é outra xoia imperdible e un agasallo perfecto para estas datas. Outro agasallo para este Nadal podría ser una inscripción a una plataforma digital como Netflix, HBO, Amazon Prime ou Vistar Plus. Entre todas estas plataformas, a que segue tendo o catálogo máis cinéfilo é a de Filmin. Hai diferentes ofertas dende 7,99 € para unha inscripción mensual con posibilidade de cancelación en calqueira momento. Un agasallo cinéfilo que se pode disfrutar en calquer momento durante todo o ano.
Muchas gracias a todos y a todas por seguirnos. Vémonos no 2024. Mientras tanto, como siempre, buone visioni!